Señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7 menos 10 da tarde, aquí estamos os da Voltas co Prato cociñando, como sempre, en directo, cociñando na Televisión de Galicia. Sí, estamos encantados, ademais, é venres, fai frío, polo tanto, é o momento perfecto de estar na casa, sentado no sofá, vendo a Televisión de Galicia, vendo a Voltas co Prato. Total, que ides facer? Ou na cociña, Se estás na cociña tamén, Aí, na pota, ou facendo arroz con leite, Buah. Ou as receitas que vamos facer hoxe no programa, por certo. Seguídenos en @Voltas co Prato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, pois temos un compañeiro, Hugo, operando a cámara esta grande, a grúa, a Hugo. Entón, Hugo, voulle dar paso aos cociñeiros, vale? Entón, ti ora tes que facer que na casa vexan ben aos cociñeiros. Así que aí estades vendo Hugo, ese é Hugo, que por primeira vez na súa vida nunca tocou unha grúa, é a primeira vez. Así que, Hugo, prepárate, a de 3, vamos chamar aos cociñeiros. Por favor, señoras e señores, que pasen Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso para eles. Mira que plano, por de Hugo, Planazo, Ostras, Gracias, Hugo. Un asturiano moi bo. Sí. Un asturiano moi bo, sí. Temos dous asturianos moi bons. Ah, é verdade, é un asturiano tamén, sí, no, moi ben. Xulio, como estás? Moi ben. Ben. Non sabía que tiñamos unha asturiana tamén. E logo, a que fai o pronter de onde é? Non sabía que era asturiana. Pois ahora xa o sabes. Mira E tú. Jorge de Son tamén. Claro, por eso. Temos media Asturias aquí, Estás todo ben, non? Sí. Genial. Veña, Vale, vamos alá. Temos tamén connosco a Merchi Rodal no día de hoxe. Merchi, todo ben? Todo ben. Sí? Sí. Vexote contenta? Sí. Realizada como persona? Sí. Vale, pois imos cociñar no Voltas co Prato a ver que nos trae Teresa de Tordoia. Ola, son Teresa, son do Concello de Anxeriz, son da parroquia de Anxeriz, Concello de Tordoia. Son moi lambona, faríamos probar unhas lenguas que vin na pastelería que me gustaron. Teñen hojaldre, crema dentro, teñen pinta de estar boas. Poden facer de crema, de nata, de chocolate, do que eles lle apeteza. Pois queria pedir se me poden facer esta receta para facer un día na casa se me apetece. Pois un saludo a todos os que me coñecen e para os outros tamén. Un aplauso para Teresa de Tordoia que está con nós no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Imos facer sobremesas, e claro, como temos a Hugo operando a grúa, temos que facer o plano máis importante da persoa que leva a grúa, porque hoxe temos connosco a deusa das tortas. Por isto xa cobras, Hugo. Por isto xa cobras, de verdade. Xa te lo posto ganado, é así. Non me saque a calma, tío. Que ides facer? A ver, Merchi, veña, Bueno, contame. eu como Teresa pediu linguas, vou a facer unha especie de linguas caseiras, moi ricas, cun recheo de chocolate e nata. Ostras, que guai, que interesante. Moi ben, gústame, Xulio. Pois eu vou facer a que nos pide a convidada, a lingua de bispo. Ou de sogra. Que é unha masa follada grande, rechea de crema, outra masa follada por riba, e despois vámola a queimar. Non entendo por que se chama lingua de bispo ou de sogra. Pois non sei. Porque a xente poñe os nomes así ao azar. Sí, xa. Bueno, señoras, señores, A miña cociñamos... sogra é boa, Bueno, a miña tamén, é perfecta. Bueno, Señoras, claro. señores, cociñamos no Voltas co Prato sobremesas, marchamos con Merchi Rodal. Veña, vamos para lá. O Vamos. meu amigo é pasteleiro, é pasteleiro, é pasteleiro. Mira que lingua de gato, Mira que lingua de gato. Mira para aí. Comparado co do bispo que vai facer Xulio Mato, veremos que é o que pasa aí. Mira que gato tan bonito, Que gusto. Oh, de verdad. Merchi, como se fai a túa lingua de gato? Veña, contanos. Vou facer primeiro as linguas, que van a ser unhas galletiñas con azúcar moreno, con manteiga e con améndoa. E despois unhas claras. Moi ben, moi ben. Moi sinxelo, moi rico, si queres poñerlle recheo ben, pero si as queres tomar co café simplemente, tamén perfectas. Ben lanzada, Merchi Rodal, Unha receita que está no libro de Lambetadas con Merchi Rodal, na página, non sei. Moi ben, ben promocionado, na páxina non sei. Pero, ademais, é certo, ti estás falando do teu libro, pero é que mañán, Xulio máis eu estamos en Ourense, na librería Tanco, ás 11:30 da mañá, co libro das receitas do Voltas co Prato, o libro de todos. O libro, vamos, que hai que Precioso. mercar para estas navidades. Exactamente, hai que mercar. Xa tivemos a vendas as navidades pasadas, o Nadal pasado, pero a xente pide máis, así que está o libro neste Nadal do Voltas co Prato, vide mañán a librería Tanco ás 11:30 da mañá, ali estaremos Xulio Mato máis eu contando anécdotas sobre o programa. O millor, non sei. Outra Que cousa. medo. Dime. Outra cousa, a xente que está na casa
que nos chame ao 664-483-419, teléfono a Voltas co Prato, xa sabedes que nos podedes chamar como sempre, e aí estamos nós para responder as dúbidas, comentar receitas, o que queirades, e ademais, repartimos cartiños. 50 euros unha vez, E 50 euros doutra. na Voltas co Prato da televisión De Galicia. das linguas hoxe, non? A televisión das linguas. Mira, temos derretida a manteiga co azúcar moreno. Mira que cortan bonita. Ten moi bo aspecto. Agora engadimos a fariña. Fariña de améndoa. Como me gustan as sobremesas, Todo, a ti gustache todo. Xa, a verdad... É de bodente. Sí, ves algo do que non te tens que queixar de mí. No me queixo. Eso non me queixo nada de ti. Perfecto. Ti non tens nada que facer. No, eu vou esperar por ti, pero vou aprender un poquinho aquí con Merchi. Vale. Do seu libro de receitas. Vale. É a deusa. Algo terá que votar por mortales. Deixamos que arrefríe un pouco e vou ir montando as dúas claras de ovo. Que para rematar o amoado das galletas é mesturar as claras co a manteiga, o azucre e a fariña de améndoa. Vale, podo marchar co que está aquí? Sí, porque eu vou facer ruido. Marcha. Sí, xa aprendemos Marchade. algo, ves? Está molestando aquí, verdad, Xulio, tamén? No, estou molestando, estou aprendendo. É como un pouco presión de terte aquí, veña, tira para o teu sitio. Que Vamos va, con pero Xulio, sí. veña. É que o meu moi doado, moi doado. O teu é moi doado. Valo poder facer hasta ti. Mira, Veremos. temos estas masas compradas, vale? Masa follada, redonda. Porque non vai a ser que traballes algo. Non verán os teus ollos que nos dé tempo de facer aquí unha masa follada. Fixo Lucía, pero Lucía é a raíña, esta é a deusa, o sea, Merchi é a deusa. Bueno, eu vouche asinar a maneira de convertir un círculo nun ópalo. Asinar ou ensinar? Asinar. Ensinar, perdón. Asinar é mañá asinamos. Mañá asinamos. Bueno, mira, poñemos da mitad para diante, vamos dando así un poquinho de presión, estiramos solo para un lado, vale? Vale. Entón vamos dando así unha forma que teña máis forma de lingua, ves esa forma así ovalada? Porque teñen que ir máis ou menos iguais, porque o que temos que facer é estou facendo regular, o que temos que conseguir é que unha case encima da outra. A ver, Non me preocupa porque vamos facer moita maxia, vale? é un truco, non chega a su preconsello, pero é un truco. No, é simplemente que Para ten que ter facer esa esto forma, ten que ter para esa forma, ovalado, vale? non? Entón, mira, temos dúas bandexas de forno, dúas placas de masa follada Ole. e o forno precalentado a 200 grados. Está seguro, 200 A grados? 200 grados, centígrados, Vale? Non Fahrenheit. Entón, non Fahrenheit. Vale. Mira, metemos unha da mitad para arriba, outra da mitad para baixo e os 10 minutos cambiámolas. Pero eso é porque hai un lado que canta máis que o outro. Eso é porque queremos que se nos faga por riba e despois por baixo. Vai estar máis cerca de arriba e máis cerca de baixo. Pois veña, en dúas Vale. bandexas metemos as dúas masas de follado estiradas así. Eso é. Unha para arriba e outra para Perfecto. baixo. E deixámoslo Ala, aí. e deixamos aí Xa está. 20 minutos. Os Vale. 10 minutos, damos a volta. Vale, que máis? Entón agora vamos a facer unha crema pasteleira. Fácil. Super fácil. Da de toda a Fácil. vida. Que jeta tes, fácil. Cantas cremas pasteleras fixeche, cañotas? Pero justame. Claro, está moi rica. Mira, Entón? botamos, deixamos un poquinho de leite aquí. Este é un litro de leite, vale? Temos 8 xemas de ovo, 200 gramos de azúcar, un limón e unha ramiña de... Para canela. aromatizar. Vamos a aromatizar, vale? Vas a aromatizar coa codia do limón ou Sí. como coa Sí, codia, sí. nada máis. Vamos a intentar que leve a menor parte posible de parte branca. Esta vamos a desbotar. É que, por exemplo, o cu do limón e eso nunca se lle bota, verdad? Eu boto yo todo, pero sí? hai quen di que amarga, a mí non me amarga. Ah, va. Aí va. Estás a xente rindo o cu do... Eu sempre chamei o cu do limón. É o cu do limón. Non é? É o cu do limón. A máis parece un cu Hai dun moita pollo idea, así non? para fora, verdad? É o Está cu. así para fora o cu. Mira, é onde asenta, é o cu. Exactamente. Ai, no, está ao revés. O cu é aí. O cu é aí. Vale. Entón vas ferver o leite, O simplemente. printer creo que está equivocado porque ten 4 xemas, pero eu utilizo 8. Vale, a mí gusta moita. Pero moita xema. equivocouse o que anota aí ou equivocaches de ti? No, porque eu dixen, eu fago 8 xemas para 1 litro, pero vou facer medio litro. Pero ao final, como quero facer moita crema, vou facer o litro inteiro. O sea, que faz o que che dé a gana. Eu fago o que podo, cañota. Vale. Hai unha deusa aí, Perfecto. un divulgador aquí, eu No. estou cunha presión. Pero a mí o que me fai gracia é que ti dis aos compañeiros unhas cousas e despois faz outras. No, de eso nada. Ese departamento levou Begoña. Eu no. Moi mira, ben, pois mira, vai batendo batemos. aí as xemas. Imos, mentres tanto, con Merchi Rodal, que xa rematou de montar a súa clara, parece, non? Sí, Oh, mira, claro, que guai. montadas, Moi xa ben. incluso xa lle empecé a engadir aquí Vale. un pouquiño. Vala botando, non? Pouco Simplemente. a pouco, si, vale. outro pouquiño e mesturo. E non tes medo de que se... Bueno, non se No, fastidie. cambiei no xa, para que refriara un pouquiño, cambiei no bol, en vez Vale. de telo
no cazo, cambiei o ovo para que refríe, pero nada. Oh. Aí. Ah. Que boa pinta, que boa aspecto E ten. agora, último. Para dentro. Esto, temos o amoado perfecto para unhas galletiñas de amendoa, que van a ser a base e a tapa das nosas linguas. E polo medio? Polo medio, unha trufa. Nata ben fría, cacao, azúcar moído. Bueno, aquí, amoado. Deixáchesme sin palabras, polo tanto... chegou. Quedaría moi ben tamén, moi rico, con esa crema pasteleira que está facendo Xulio, quedaría riquísimo, eh? Digo que me Se che deixaches sobra, trae un pouco para cá. sin palabras, así que imos chamar a nosa convidada do día de hoxe. Que pase, por favor, recibimos con un aplauso a Teresa de Tordoia. Un aplauso para ela. Hola, Teresa. Hola. Arrímate aí a Xulio Mato, vamos ir con Xulio. Arrímate aí a don Xulio, a ver que nos pode contar Xulio Mato. Da Benvida, súa Teresa. receita e demais. Benvida, Teresa. Moi ben. Eu vou facer a receita que ti biches, esa da masa follada, ca crema e despois queimada por riba, pois vamos facer esa mesma, vale? Temos xa as dúas masas no forno, vamos a deixar aí 20 minutiños, e vamos facer unha crema pasteleira e unha masa follada comprada, Sí, porque, na fixen eu. porque Sí, pa sí, que sí. innovar se podes facer a receita da convidada. Claro. A xente ven aquí pedindo receitas novas, pero ti faz a propia. No, ela pideu esa receita, ou non? Vale. Sí. Perdón. Ahora, igual interpretei o mal. Perdón, ela pediu esa receita. Bueno, pois eso, para que nos quede espesiña, vamos a botar un poquinho de maicena, vale? Vamos a botar 3 culleradas de maicena, que non nos ferva eso demais. Aquí teño o leite que deixamos na xarra, as 8 xemas, e aquí botei o azúcar tamén. Ah, vale, Vale. pero se o leite da xerra estaba a temperatura ambiente, Está, non? sí, Vale, frío. vale. Fría. A maicena sempre hai que disolvelo no líquido frío, Vale. para que non nos faga grumetes. Vale. Entón temos para a xente da casa masa follada no forno. Eso é. Dúas masas folladas. Dúas masas folladas. Crema pasteleira e aí tes a maicena, o leite... Vamos a facer o que aquí está, o leite aromatizando, co azúcar xa. Sí, sí. Vale, que mira, xa está empezando a ferver, entón vámoslo a apagar e deixámoslo Vale, para aí a crema mentre disolvemos pasteleira. isto ben. E aquí temos o resto do leite, as 8 xemas e a maicena. Moi Que ben. eu penso que lle podemos botar un poquinho máis maicena. Teresa, como ves a situación? Eu vexo ben. Vela ben? Eu vexo E ben. despois vamos queimar, Despois vamos queimar por riba, porque ten que quedar queimado. Tes un enquine ti tamén con prenderlle o lume ao plató? Hoxe vai haber lume, vai haber nevarada, vai haber de todo. Pois, vámonos separar de Xulio Mato e imos comerche rodal, veña. Vamos para aí, porque... Hola. Eu estou facendo unhas galletiñas. Cada unha desas galletas vai a ser unha a base e outra a tapa. E no medio despois teño para facer aí unha nata montada con ese cacao e un poquinho de azúcar, que imos facer unha trufa. Ajá. Entón, para estas galletiñas son tipo lingua de gato. Estas están feitas con azúcar moreno, améndoa moída e un poquinho de manteiga. E agora ten que ir ao forno 10 minutiños a 180 graus. Son moi sinxelas e pódense tomar así simplemente co café ou rechealas do que a ti máis che gusta. Un par de preguntas. Falas de 2 tamaños porque vas facer 2 tamaños de galletas ou Sí. porque as tapas van ser máis pequenas? No, porque vou facer 2 tamaños. Este como que sean máis de bocado, deses pasteliños pequeniños. Sí. Eses son máis os pastelotes de pastelería que chan tanto a atención cando son grandotes e así. E outra pregunta, por que faz linguas de gato redondas? Porque pareceme, pois, unha forma diferente de facelas. Gustaronme hoxe facelas así. A ti na máis. Bueno, sí, que? É que as linguas de gato son alargadas, non? Pois este jato tiña lingua redonda. Vale, perfecto, perfecto. Perfecto, perfecto. Teresa, terme que dicir, que vas meter no forno? Sí. Ah, pois bótalle unha mão, Teresa, ábrelle o forno. Ábrelle o forno a Merchi. Moi ben, canto tempo? 10 minutos, 10-12 minutos, hai que ir vendo que teñan un pouquiño de cor. 10-12 minutos, Non temos- grados, Mira, 180. 180 graus. Moi ben. Pois ímolo deixar aí 10-12 minutiños. Listo. E eu teño que preguntar a Teresa cando pecho o forno, ven por aquí Teresa, cal das dúas levarías ti pa Tordolla? Se tens que escoller unha pa Tordolla, eu sei que che van gustar as dúas. Pero, Boa se me pinta tes... teñen as dúas. Claro, pero non hai algunha que che chiste máis. Home, máis gustame a de Xulio. Home, Despois, a miña a probar... A miña que querías ti, Teresa. A verdade moi que ben, sí, moi ben pensado. A verdade que sí, Home. era a que pedía, así que... Sí. Bueno, Home. veremos despois. Veremos despois. a ver, Vouche pedir que vayas á zona de sufridor, sentarte ali e despois chamámoste, vale? moi ben. Veña, un aplauso para Teresa que está con nós con a Volta Escobrata Televisión de Galicia, ven de Tordolla. Señoras e señores, hoxe cociñamos linguas 12. Que non lle podes poñer cara, pois atentos. Masa follada, crocante e acaramelada, rechea de cremosa crema
ou 12 merengue. Xa os vai soando, igual non, pero seguro que tedes ganas de probala. A chamada lingua de bispo ou lingua de sogra non deixa de ser un dos clásicos da repostería e, como a todos os clásicos, ten variacións. Merchi decidiu facer linguas de gato recheas de trufa, hoxe de cangas deu transgresora. E Xulio xe vai máis guiadiño, masa follada e crema pasteleira, como din os mandamentos da santa repostería. Así que, se vos picou a curiosidade, mans a obra. Que estas receitas sabedes que se fan nun vira-vira e o resultado é máis que satisfactorio. Contádenos, como sempre, en @voltascoprato, enviade aí as receitas e as fotos, porque ao millor, quen sabe, hai outro concurso fotográfico gastronómico do Voltas co Prato. De feito, estáme dicindo a directora xusto agora que vamos inventar algo para regalarvos un libro. Dixo, vamos inventar algo para regalarlle un libro á xente da casa. Eu, vale, dixo ela, non dixen eu. Vou con Merchi. Esa lengua mentirosa. Mentirosa. Para siempre la debiéramos. Entón, a lingua mentirosa de Merchi Rodal. Esa lengua Aí está. venenosa. Vou facer unha trufa. Ai, que rico. Entón, a nata, que está ben fría, poñémoslle o cacao. Cacao en pó, sin azúcar. Por que a nata ten que estar fría? Porque senón non monta ben. Ah, e por que o cacao é sin azúcar? Porque se llevamos a botar azúcar por outro lado. Se usas cacao con azúcar, terás que botarlle menos azúcar moído despois. E por que non usas o batedor? Vou usar agora o batedor. Este é un batedor de man. Agora vou a usar o batedor eléctrico. Colle dai, anda. Ah, vale. Eu era solo por... Poderíamos ter hidratando o cacao na neveira un rato. Vas a darlle? Dalle. Doulle. Veña, atrévete. Espera, a canto. Me ca... Opa! Boto todo por fora, Merchi. É mellor que lle des ti, No, dalle. Dalle con un. Ah, sí? Dalle. Non, estou dando con Que se unha, miren as túas mañas na cociña. Mi má, Merchi, Mira que bonito. a que estou liando aquí, Merchi. Chegou Nadal. Nevarada. Dixo Xulio que iba a haber nevarada. estou na liando pardísima. Eu creo que é mellor que lle des ti, Pero Xulio ben dixo que iba a haber nevarada hoxe no plató de A Voltas co Prato. Acá me decide a directora. Deixa iso que o colla Merchi, por favor. Vale, vale. Se non enfocas para arriba, senón que enfocas para baixo, a cousa é diferente. Vale. Por eso está moi ben practicar na casa, Vale, en lugar de por primeira vez nun plató en directo. vale. A mí non me manchou, non? Bueno, Pois mira, eso é importante. xa está casi montado. Collo o azúcar moído. Azúcar moído. Voulle botando? Sí, doy. Ti dirás, Sí, máis. sí, tens que botar todo. Ah, vale. Moi ben. Aí está. E despois podes primeiro, pois, Buah, co nevarada, batedor de nevarada, man, co batedor de man, primeiro podes ir poñendo o pó. Ah, mira que textura queda. Sí, xa está prácticamente montado, O sea, ahora é solo mesturar. Mesturar e listo. Entendo. Wow, que guai. Isto está boísimo, boísimo, vamos. Esa é de Xulio, verdad? Veña, vamos con Xulio Mato, que quer sacar Veña. algo do forno. Ti remate iso, Merchi. Sí, sí, sí. Ten moi bo aspecto. Bueno, vamos alá. Maxia, metemos dúas. Maxia. Dúas bandexas. Ese... Vamos a sacar. Moi ben. Vamos a sacar unha, porque non tiña máis para cambiar. Nin queima a Nin rexe, queima, nin xa nada. está fría, Igual, xa veña. está fría. Xa está. Hai que ter imaginación, Sí. Está toda igualadita, como Está ves. perfecta, sí, sí, Non sí. hai montañas, non hai Parece unhas nada. boinas. Sí, vamos ya para estar un poquinho aí. Non es romper, Sí, Xulio. que necesitamos que esté igualada. No. Entón, mira, temos aquí... Non era mellor pinchalas ou así? Sí, hombre, pero que pensas que isto... Un soufflé? Eu que sei. No, eso está, non ves que está... Va, pero vamos a deixar aí porque vamos a aproveitar todo isto, que Xa, para que home. quede crocante. Mira, crema pasteleira quentiña, que a min encanta menos nas sobremesas a crema pasteleira quente. A min tamén. Entón, A min tamén. xa temos, vamos a apagar isto, que parece tonto tamén. Apetéteche repartir cartos? Sí, sí, sí. Pois veña. Mentras ti repartes, eu vou estirando, vale? Se non me dá tempo, teño moita plancha. Vale, né? veña. Veña. Moita plancha é que ten moito que facer. Claro, Según él. teño. Veña, por 50 euriños para a xente que está na casa, quero saber como se chama a receita que estades vendo en pantalla e que está facendo hoxe Don Xulio Mato del Río. Lingua de bispo. Lingua de bispo, Lingua de bispo, Lingua de bispo. 664 Por que será, Va. 664 48 34 19 chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Como se chama a receita de Xulio Mato? Lingua de bispo. Vai ben. E agora estira aí. Ahora estiramos aquí ben, Oh. para facer o recheo. Ah, E temos non vai... aquí... Aí vai. Outro forno. Non vai perder crocantez.
No, porque vai ir esta encima tamén. Vamos con Merchi, veña, que sempre está chamando ahora Merchi. Aquí estamos. A túa Moi tampouco ben. queima. Como non vai a quemar? Ves, ti si sae do disimulas forno, mellor. Ti disimulas mellor que Xulio. Collo pano, ves, collo pano. Ahora seguro que fai así, como can que está, sabes? Cuidado, que te está podes quente. queimar. Cuidado. Cuidado. Moi ben. Moi Pero ben. mira, máis ou menos metiches que sacaches. Home, claro, básico, ¿no? Básico. Básico Eu na liei-me aí. televisión. Sí. Bueno, temos entón o que imos facer é Despegalas. despegalas un poquinho Ai, e mira, cuidado. unha base, unha tapa. Claro Isto que- vai a ser así e o recheo no medio. Quedan así pola manteiga, non? En plan, teñen así esa... O Brillan así. amoado ese... Espera. Que queres? Que necesitas? Ah. Vale. A trufa, que metín A unha trufa. manga, porque ahora, bueno... Aquí hai múltiples opcións. Por exemplo, eu vou a poñer un pouquiño de marmelada por baixo. Oh. Porque pareceme que a marmelada que lle moi ben coa trufa, Eu estou a tope esa contigo. froita así Eu fresca, estou a tope contigo, sempre é boa idea. Oh. Unha trufiña, así. Ole. E ahora, mira, un pouquiño por riba tamén. E poñemos, por exemplo, unha frambuesa. Oh, que ¿Sí? bonito. Pois Que agora bo vou ir aspecto. montando todas. Bueno, pues Unhas veña. con plátano e outras con frambuesa. Vale, que te járdame parece? unha grande de cada un para mí, vale? Veña, vamos con Xulio. Va. Mira, estou acabando de picar unhas pouquiñas amendoas e xa empezamos a queimar, Vai a prender lume, xa todo. Vamos a... Mira, ti vas movendo esas amendoas que están aí para que non se queimen, simplemente que collan unha fermosa cor dourada, Correcto, que é o que máis te gustou que é o que máis me mundial. gusta a min de todo. E Vaya. mentres, pico estas e xa estou, Sí, sí. Que non creo que me pille o toro. Tens que ir para lá, non? Hai que Ou é pa repartir, aquí? non? No, é para nós, a chamada é para aquí. É pa aquí, pois veña. Sí. Queres coller, yo? Veña. Sí. Loli, que tal? Hola, boas tardes. Boas tardes. Que Mira que fame me prisas facedes me pasar, meten, Como, que? Facedesme pasar moita fame, Bueno, muller, non será para tanto. Ui, ten moi boa pinta todo o que facedes, Home, sí, pero fame non pases. Sí. Que faz, Xulio? No, Voy pero eu llegando, non no, ti podo fala, comer esas delicias que facedes aí. Bueno, que fan eles. Bueno, eu ti estou axudas, aquí. só, ti axudas. Loli, que che parecen? Así que che gustan, non? Teñenche bo aspecto? Moi bo aspecto. Pois, se Calquera sabes, das dúas, si sabes o nome da receita de Xulio, nós sobremesa non che podemos mandar, pero 50 Veña, Loli, euros que sí. moi doado. Pois a lingua de bispo. Moi ben. Un aplauso para Loli da Coruña, que leva os 50 euros da volta co prato. Moi ben. Moitas gracias. Que vos aproveite, o que eu estou que máis. Ves, e que vos aproveite. Pois Cando queiras, ves. moitas gracias, Loli. Si queres probar, xa sabes que de A Coruña a Ordes tampouco hai tanto. Pa cerquiña, joa. Non, non, é un salto de can, máis ben. Bueno, Unha pues- carreira de can. Pois ves un día calquera. Claro. Bueno, pois non digo que non. Bueno, pois veña, aquí te esperamos, vale? Moitas gracias. Veña, boa un bico tarde. grande, un bico, taloguiño. Bico, Loli. Chao, Mira, chao. ves, pues vamos... Joder, 50 euriños que levou Loli. 50 brazos, Esto que, mira, está Pa un empezando a viernes. durar, No, Que- eso no, está empezando máis. a durar esto un pouco máis, Vale, vale, vale. Non seas... Mira, isto, o que facemos é... Ti preguntabas antes se iba a seguir estando crocante. O caramelo vai nos axudar a que croque Ah, tamén. para a parte de arriba, pero eu preguntaba pola de abaixo. No, va de abaixo tamén se mantén, que está todo ben cocidiño. A camaxa que facemos aquí... Ostras, ti non lle escatimos no azúcar, No, porque senón teño medo de queimar a masa follada. Entón miren, vamos vai. seguindo así o regueiro que vai deixando... Vou chamar, Aí. eu creo que vou chamar a Teresa Veña, para que eso veña está, para aquí. está tostado. Eu creo que sí, Xulio, xa che dixo. veña. Sí. Vamos alá. Apago, veña. Bueno, Vamos chamar a Teresa. fiarnos do teu Ti vai criterio. vai dando. Vamos a pedir a Teresa de Tordolla que se levante e que veña para aquí con nós. Un aplauso para ela. Por favor. Bueno, Teresa, mira que maravilla, Que pinta. Qué maravilla. E agora, como o prometido de débeda, vamos a botarlle por riba. Que vai ser? Pois unha nevarada. E de aí va a sacar, claro, de aí va a sacar E va aquí un vamos- cachiño para Un Teresa. saquiño para que probe Teresa. Un cachiño. Mira que bonito. Un saquiño, dixe. No, eu non sei o que dixe, pero estaba pensando que non sei se teño un platiño. Sí, penso que sí. Aí a temos. Mira, mira, mira. Lingua de bispo. Moi ben, pois vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato e a súa receita maravillosa no día de hoxe. poñer un platiño. Lingua de bispo de sobra. Moi chulo, moi chulo. Veña, vai cortando, nos vamos mentras Sí. tanto con Merchi. Vamos, por favor. Teresa, Hola, ponte por Teresa. aí. Mira o de Merchi Hola. tamén. Mira, estou recheando un poquinho con marmelada. Isto tamén está... Ten boas pintas. Ai, Merchi, Grazas. Merchi. Ahora, a trufa.
Merche. Ai, merche. Unha tapiña así. E agora adornamos un poquinho máis por riba. Podes botar Dime, unha nevarada por riba, así, Sí, un capricho. claro. É un capricho meu, que me... queres unha nevarada? Un pouquinho. A ver, veña. Pero un pouquinho, tampouco... Pa que quede así bonito. Vale, pero procura botarla por dentro, non? No, ahora sí. Aí está a deusa das tortas facendo que neve. Un aplauso para Merche Rodal. Vamos probar, Teresa. Veña, pasa por aquí polo medio, por aí. Aí á dereita é a túa zona. E hai Teresa de Tordolla que quere probar, Pois. Pois, ora hai que esperar por eles, O sea que... Eu vou, No, tranquila, Eu que se tamén. vai Xulio Mato. Mentres tanto, eu vou repartir cartiños 50 euros para a xente que está na casa. Como se chaman as linguas que fai hoxe Merche Rodal? Que son redondas, pero... Merche, que? Como se Que? chama? Vamos. Pero... Como se chama? Linguas de Como se gato, chaman ¿no? as túas linguas? Linguas de Linguas de gato, ti gato. sabes como se chaman, non? Sí. Linguas... De gato. Linguas de gato. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, Merche Rodal, apura porque marchamos, Que veñen os da Hora Galega, veña. Chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Linguas de gato, é a resposta que buscamos. Miau. Pois, Teresa, ti cando queres ese de Xulio pode ir probando. Aquí, boa, que bo aspecto ten, Ten cuidado que a crema está quentiña, Bueno, Mira o vou plátano, probar pouco. Guau, Wow. A verdade é que son dúas receitas moi Que chulas para bonitas, golpe de venres, Sí, ou pan jueves, ou pan Bueno, pero que martes. para gol que me gustan para venres porque isto ainda che aguanta no finde, no? Pa No, mañá. bueno, a masa follado humedece a Sí, crema home. e perde... Bueno, claro. Como Este dixeche para ti, montarlo. crujientuz. Sí. Como dixeche ti? Deixe de ser crocante. No, non dixeches así. Bueno, vamos a Vila García de Arousa, a ver se nos atenden. Javier, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Bueno, estamos ben. Bueno, estamos ben, é un pouco contraproducente, pero vale, aceptamos. Moi Por rica. 50 euros quero que me digas como se chaman as linguas que fai hoxe Merche Rodal. Aí vai, lingua de gato. Moi ben, un aplauso para Javier que leva os 50 euros, moi ben. Javier, moitos parabéns, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, vale? Moitísimas gracias. Veña, ata logo, un bico grande. Ata logo. Ata logo. Chao. Chao. Aí estaba Javier de Vila García de Arousa que levou os 50 euriños do Voltas co Prato. Ai, Eso sí que aguanta. carallo, justo o que meteu todo para dentro. É que é complicado, estas cousas así tan así con tanta crema. Moi ben. Ahora hai que darlle un poquinho de No, tempo, que nos se vai a atrajan, atragantar. claro, nos atrajan. Ahora vamos a deixar pensar, pero recordamos a xente da casa que mañán ás 11:30, librería Tanco, Ourense. Sí, desgraciadamente teño que ir con el. Non había... Tancos no. Tanco, perdón, Tanco, perdón. Xa estabas... Estaba xa... Sí. Librería Tanco, Ourense. Por Tanco, favor, Tanco. Ali vamos estar ás 11:30, Xulio Mato máis eu. Veña, vamos alá. Vamos. Agora que xa foi capaz de tragar Teresa, vamos a preguntar. Teresa, Está difícil, temos por unha banda as linguas de gato, por outra banda a lingua de bispo. Quen gaña o a Voltas co Prato o día de hoxe? Para min, Xulio Mato. Don Xulio Mato, aí está coa súa lingua de bispo. Señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Lembren que mañán vamos a estar presentando o libro do Voltas co Prato ás 11:30 na librería Tanco. E seguídenos, como sempre, en @voltascoprato porque aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Un bico grande. Vémonos o luns. Chao.